de ser un simple experimento artístico. Pero aunque mereciese ser traducida a todas las lenguas del mundo, jamás dejaría de ser una obra de arte gallego, porque está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Moi boas a todos e a todas e benvidos ao Estrelados na Estratosfera, o programa para todos os abollados e abolladas como nós. Volvemos a falar dende o espacio a través das ondas de Quack FM e o seu repetidor no Monte da Zapateira. O outro lado do cristal, como sempre, acompáñame o filólogo desta viaxe, o meu colega Víctor Fernández. Que tal, Víctor? Bueno, vamos tirando granizada hoxe, cuidado, para chegar aquí fai un pouco de fresco, Pero bueno, hola a todos, o que falou hasta ahora é o biólogo desta viaxe, Iván Pensado. Volvemos a traer a alguén ao estudio. Falábamos hai pouco de que viñera alguén que estuvera na escola ou no instituto compartindo clase con nós. Dixías que era complicado e mira, aquí o tes. Aquí está. Sí, no último programa de infancia, no penúltimo, sí. dos millennials. Pois non tardou en vir porque ti compartistes clase con el. É máis que clase, compartistes moitas cousas. Sí, bueno, hai cousas que non se poden contar. É verdad que, por desgracia, pasei un tempo con este desgraciado. E non me chegou que hasta incluso aquí en certos concertos inviteino a unhas bebidas espirituosas e dixenlle tes que vir si ou si. Porque hoxe van falar con nós Fran Barcia, que é mestre, cuidado, os vosos fillos poden caer nas mans deste home, músico, e a día de hoxe toca xunto con referentes como Budiño. Moi boas, meu. Bos días, encantado de estar aquí con vos hoxe. Hoxe vamos a falar de dedicarse o que a un lle gusta, aquelo polo que se sinte paixón e que significa realmente isto de sentir paixón, non? Si é tan bonito como se podría pensar ou hai algo máis detrás da porta e non todo é idílico. Sí, como xa falamos cunha certa médica que dixo que o mellor non era todo tan bonito. Un saludo, padre. Repasaremos un pouquiño os inicios de Fran, a ver como chegou a este momento da súa vida. Falaremos largo e tendido de como é dedicarse a isto. Pois vamos dando. Bueno, Víctor, pois nada, antes de empezar, como sempre, recordarvos que estamos no 103.4 en Quack FM, que despois deste directo nos podemos encontrar no seu Radioco, e ademais do Radioco, pois nos podes encontrar en YouTube, en Spotify, seguimos resistindo en iVoox, aunque creo que por moi pouco tempo. Tiene que volver a instalarla, solo para eso. Despois podedes encontrarnos nas redes sociales, Instagram e TikTok. Instagram. Que pasa? Que antes de empezar gostaríame de dicir unha cousa, que agora non podo escutar a nosa canción de intro como escuitaba antes. Sí, porque hemos descubierto cosas. Houve aquí un engaño. Bueno, explica aí quen é Fran, Víctor, para nosa audiencia. Quen é Fran? As cousas boas ou as cousas malas queredes escutar? Non, a ver, Fran é un tío que desde moi novo tiña claro que quería dedicarse á música. Eu acórdome que o mellor nos estábamos dando unha volta, este estaba ensayando ou cousas así. Intentou varios grupos, que vamos a falar do fracaso tamén, e de como é importante no proceso. E agora, pois, por suerte ou por desgracia, saberemos o que nos di. Dedícase ao que lle gusta e máis ou menos intenta sobrevivir. Estamos aquí falando de cuotas de autónomos.
e demás, pero tal. Bueno, o que empezamos a que fale el, que además veredes que lle gusta rajar, que nos cuente un pouquiño pois como empeza esta pasión pola música, se hai alguén que che, eu sei que hai alguén que che empujou un pouquiño así esa dirección, e como foi? Pois mira, eu recordo que eu desde pequeno sempre participei nas actividades de música que había cerca, ainda que a día de hoxe parece raro, eu fun no Concello de Camariñas a clases de trombón de varas, a clase de clarinete. Wow. Tiño un par de diplomas deso sin chegar a ver ni siquiera os instrumentos. Non fructiferou ben eso, sabes? Non chegou a ningún sitio. Despois estuve nas clases de música tradicional do Concello, despois meus pais levaron a Escola Municipal de Música de ESE. Bueno, empezan a poñer nun contexto no que, bueno, pues como calquer rapaz, ti faz un pouco o que che piden, eso recibe un reforzo positivo e pa adiante. Eu a larga, falando con outros compañeiros e compañeiras deste mundo, sí que conoso xente que sin que os puxeran na pista pediron, sabes, expresamente, sí, quero ir a isto, eu non teño ese recordo. A min de pequeno puxeronme nese sitio, empecé a facer o que se me pedía, o que me pedían os profes, o que me pedían meus pais e tal, eu facía, eso tiña certo reforzo positivo e seguino facendo, pois basicamente hasta 30 anos despois. Sinto que a historia sea menos romántica do que parece, pero realmente non hai, eu non teño recordo de pedir eu por eso, sabes, puxéronme nese contexto, se cada se me puxéronme tamén, por exemplo, en deporte, fun a balonmano e iso non chegou a ningún sitio, ¿no? Sabes, claro. Aí o reforzo positivo non existía, daquela deixei de practicalo. Pode salir do deporte. Como... Eso, claro, non foi a ningún sitio, pero os primeiros pasos sí que é certo que na miña casa había referentes. Meu abuelo, por exemplo, tocaba acordeón, tocaba guitarra, tiña como moitos instrumentos na casa. Na miña casa había instrumentos desde pequeno. Meus pais escuitaban música, por parte de miña nai na familia de Lugo tamén había referentes musicales, pero tampouco teño constancia de velos, sabes? Foi unha cousa que desde que eu me metín nese mundo, despois descubrín que esta xente tocaba e cantaba e facía isto, pero non recordo eu de pequeno de ver, por exemplo, a meu abuelo tocar. O meu abuelo vin fotos del tocar e todo o mundo dixo, teu abuelo tocaba, non sei que, pero eu non o recordo tocando, por exemplo, sabes? Ostras. A mí o que me sorprende desa historia é que eras guiado. Se facías o que che dicían. Sí, durante moitos anos. Uf. Pero que está claro que na túa familia había aí un germen musical, non? Está claro. A meu pai gustoulle sempre moitísimo a música, moitísimo. De feito, meu pai é músico aficionado e leva tocando toda a vida, de mellor ou peor maneira, pero sempre tuvo como esa tensión por ir a buscar tocar e facer música. Daquela, bueno, claro, ves eso e ti, supoño que desde pequeno intenta reproducir esquemas que ves e meu pai, por exemplo, cando era pequeno, o día de Navidad, cando xa todo o mundo iba a dormir a siesta e tal, meu pai collía o acordeón e tirábase tocando, non sei, horas, moitas horas. E tocaba 2 días ao ano, tocaba ese día e despois ás veces tocaba o día do Carmen ou así, tampouco tocaba constantemente, claro, sabes? Pero bueno, sí que ves que hai xente que fai eso, que non sabes moi ben o que é e que é guai, está chulo eso, daquela... Pois daquela nada, eso. Meu pai, por exemplo, na casa sí que ten unha afición moi grande pola música. Supoño que derivada da de meu abuelo tamén. Claro, eu entendo tamén, o sea, cortastenos a visión un pouco romántica, non? Que venden algúns da música e dicir, no, yo desde pequeño me sentía conectado, sino que, bueno, foron chejeando un pouco aí, pero que está claro que na túa familia era algo natural, o sea, moi natural, ou relativamente natural, si tomaron ese camiño. Podemos falar aquí un pouco de componente genético ou polo menos ambiental. Aí xa non sei, pero o que quero dicir é que eles culturalmente pues, foron gustaba esa música, a mí na nosa familia non nos pasa, digamos. Sí, eu aí o que máis podo dicir é o contacto desde moi pequeno con instrumentos, sabes? Na miña casa, por exemplo, recordo meu pai debe ter 6 armónicas, sabes? Cada unha é diferente e cada unha... Eu non sei tocar a armónica, pero sí que é un cacharro que de pequeno faz ruidos. E sí. Hostia, isto que? E de repente como que anotaronme esas primeiras clases de gaita e de repente resulta que meu tío tiña un punteiro dunha gaita e dixo, vale, sabes, bien. Como empezaba a ver cousas cas que poder xogar e tal. A raíz de aí, na casa de meu abuelo, pois isto había unha guitarra, había varias bandurrias, había, bueno, elementos que entendo que noutras casas igual non hai, sabes? Claro. E eso sí que che familiariza un pouco con que eso pode ser natural ou con que eso é unha cousa que está aí, que podes
xogar con ela, experimentar con ela. Nunca se me prohibiu tocar certos instrumentos, por exemplo, sabes? Claro. Son os instrumentos do abuelo, non se toca. Non. Deronche vía libre, eso Sen era ter para usar. nin idea, eu acórdome de facer ruido cas guitarras de meu abuelo, porque realmente non estaban nin afinadas, nin eu as sabía afinar, era darlle as cordas para baixo e para arriba, e sí que aí hai certa fascinación con eso. Dices, isto que pasa con este tío? Isto mola. E supoño que aí está un pouco o xermen de todo. Claro, eu referíame un pouco tamén a isto, non? A nivel de contexto e tal, que naturalizas, normalizas ciertas tal, digamos que eso pode ser un pouco o germen do talento, sabes? Quero dicir, de que temos, ahora que rompestes un pouco o romanticismo, pois podemos tamén romper o romanticismo do talento. Boa palabra esa, talento. Que o talento non tanto existe, sino que ti vaste formando, e bueno, pois a base de practicar, a base de normalizar ciertas realidades, pois podemos decir que despois sí, vale, hai talento, ou crees que sí que existe xente que dis, pois esta persona tiña son unha predisposición divina aí casi de facer algo. Mira, isto que che vou a contar é pola xente ca que eu convivín, mas que por unha experiencia propia. Eu vin xente que a música lle cae dos bolsillos, e iso é unha cousa que é flipante, sabes? Porque de repente, da igual o que teñan na man, da igual, sabes, xente simplemente asubiando que dis ti, mi madre, tío. E despois hai xente que é o caso meu, por exemplo, que eu aprendín este oficio a base de, bueno, pues de repetir moitas veces certos patróns, de estudiar moito, de chegar a ter un dominio do teu instrumento, pero non é esta cousa. Por exemplo, meu irmán, si que é un caso que podemos falar igual, é un tío moito máis innato. Meu irmán sentase a un piano e sin saber o que toca, fai cousas que sonan e vai a certos sitios. Eu necesito racionalizar ese proceso para entender isto é tal acorde, por eso vai a este proceso, por isto vai a outro. Sabes, eu tuve que aprenderme como ese oficio. El ten eso dunha forma un pouco non, bastante máis natural que a miña, e posiblemente nese sentido sea máis talentoso que a min nese aspecto. Despois, o de sempre, e isto é innegable, xente tremendamente talentosa que non chega a acabar nunca en nada, porque como a mínima que empezan, eso xa se lles dá ben, non necesitan acabar de profundizar na disciplina esa. E ao mesmo tempo, xente que sin ter un especial rollo, a base de machacar e estudiar, chegan a cuotas moi válidas dentro da profesión. Claro, digamos que ti eres un pouco como máis técnico, ¿no? Que teu irmán, ele era máis... Ya sabe tocar a pandereta, Fran. Nos enteramos que... Pues esto, por nosos ointes, a nosa intro é un lo-fi do irmán de Fran, Sí. pero Fran acaba de descubrirnos ahora, antes de empezar, que a pandereta que sona era del. Non o sabíamos. Aí estamos. Sí. Calou. Se aí. cierra el círculo. Ahora xa están todas as cartas sobre a mesa. Toda a intro de Unha denuncia a SGAE. de Carlos, menos esa pandeireta, así que no, hombre, eso quedará entre Era sin nos. copyright. Que te salte el copyright, hijo de puta. No, ese punto aí. No, pero ahora sin coñas é como máis, claro, máis, digamos, natural, ¿no? Que dixías ti. Mira, eso eu creo que tamén despois ten que ver un pouco ca personalidade de cada quen. Eu sí que é verdad que eu sempre asumín relativamente ben que me dixeran como facer as cousas en todos os ámbitos da miña vida. E meu irmán, por exemplo, é unha persona totalmente oposta a min neste sentido, daquela nunca necesitou ou non é que nunca necesitara, pero nunca necesitou o primeiro impulso de que alguén lle dixera como coller unha Como guitarra, tes que facer, ¿no? Sí, como para que el colla unha guitarra empece a investigar, a buscar. Eu acórdame, tuvemos un grupo que se chamaba Samarúas e eu volvíame loco con el porque el compuñíame líneas de guitarra e eu dixía, que estás tocando? E non sabía dicir, sabes? Claro. E eu en plan, pero que acorde, que notas, sabes? E el como nota a nota, con un afinador descifrando que notas estaba tocando, para eu entender o que ele estaba facendo. E el non necesitaba saber que eso era un acorde. Ahora co tempo, e formándonos máis, dis, vale, joder, isto que estaba facendo era isto, tío, claro, por eso iba a tal sitio, como que entende la lógica e entende como a arquitectura que hai detrás da música, non? Claro, ao final é un lenguaje tamén, non? Ele empezou a falar... É un medio para facelo mellor. Ele empezou a falar de forma innata, sabes? Eu tuve que ir á escola a aprendelo. Claro. Eso... E eso tamén marca moito, sabes, como os nosos camiños e tamén as nosas... Pero ao final os dous personalidades, ides ter sabes? que aprender o lenguaje sí ou sí. Sí, ao final, quero dicir, caes en sitios comuns nos que te entendes e ao final, quero dicir, ti dá igual que sepas como se chama ou non sepas como se chama unha cousa que estás tocando mentres a toques. De feito, hai unha cousa que a mí me parece curiosa, eu agora estou estudiando o superior de jazz aquí de piano na Coruña, e eu agora teño que como desfacer, a miña formación casi sempre foi moi académica a nivel musical, hasta que conocín a música tradicional, e toda viña derivada da partitura, do papel, estudia partitura tal. Meu irmán ao contrario. Meu irmán
hai estes chistes de como sabes cando queres facer parar un guitarrista de tocar, que tens que facer poñerlle unha partitura adiante. E como faz que un pianista para de tocar quitándolle. E daquela hora como a música improvisada, o jazz, todo isto leva a un dominio do instrumento que non ten que ver ca partitura. Claro. E ahora, claro, ahora son como camiños que se cruzan. Claro. Meu irmán necesita da partitura como para chegar a un sitio e eu necesito desfacerme dela. Exacto, E aí, sei como me refería. un para arriba, outro para baixo, estamos nun punto no que nos encontramos. Está simpáticos. Claro. Ao final, tamén a partitura o que che permite é que, sin ter nin puta idea, poder tocar unha canción tamén, non? En parte, gracias a ler o lenguaje. Sabes que Más pasa ou con menos. eso? Que ti ao final acabas tocando o que pon. Claro. E a música vale, eso está guai. Ti podes ler eso que outra persona escribiu para que ti toques, pero hai máis música máis alá deso, sabes? A mí, eu cheguei a un punto no que eu só sabía tocar o que poñían os papeles. Claro. Se me quitabas o papel, eu non sabía Fase nada. sentarme a un piano e tocar nada. E a outra xente, por exemplo, se pode facelo. Se eso lle queremos chamar, por exemplo, volvendo ao tema de antes, talento, a mí eso parece un talento tremendo. Pasaba ya a Michael tamén. Michael, de repente, que é outro amigo que temos, comprouse unha guitarra un día e aos 3 días tiña 3 cancións feitas. E dixo, como isto de aquí, tío? Eu levo estudiando X anos e non sei facer unha canción. Pero claro, aí hai outros valores que funcionan, que, pues, por exemplo, no caso de Michael é un tío que ten unha orella super guai, ten moi claro a donde ir e sabe buscalo dentro do seu instrumento. Tocar por oído, non? O que lle Tocar chaman. por oído, por exemplo, non? E ti ir a buscar sin saber moi ben o que faz. Eu poño este dedo aquí, isto soname ben, a min isto gústame, a tope. Claro. Non me preguntes nin o que é, nin que función ten, nin nada do armatoste teórico que hai detrás deso. Non lle fixo falta nunca, sabes? Para facer a súa música non o precisou. Está genial e é estupendo e posiblemente moito máis libre que o outro camiño. Pero bueno. Claro, isto que además aquí é tan unha pregunta, Iván, boncha roba. Claro, aquí rouba unha pregunta, veña. É que poñe Iván aquí, que opinas da educación obligatoria? Claro. Como recibistes esta etapa e a súa É que formarte todo como isto músico? de aprender partituras e toda esta movida, Claro. lévanos a, bueno, a formación que ti tuvestes Sí. para chegar a isto, non? Para ler partituras e para poder tocar. Xa nos comentaste que estás no conservatorio ahora, pero antes do conservatorio e a parte das clases estas que che apuntaban teus pais, como foi o teu proceso educativo? O meu proceso educativo musicalmente é unha cousa caótica, no sentido de acabo a escola de, o sea, estou estudiando en SE hasta octavo de piano, unha cousa así, que era como cuarto do grado profesional, unha cousa por aí. E de repente empezo a estudiar bachillerato en Vimianzo, propóñeme facer a proba de acceso ao Conservatorio de Carballo. Fajoas, entro en Carballo e o primeiro cuatrimestre no bachiller suspendo 3 ou 4. E iso na miña casa non está ben visto. 3 ou 4 en bachiller, No bachillerato, sí. Porque hai que recordar que túa nai é profesora. Miña nai é profe, sí. E claro, Ou no. neste momento da vida a música era sempre un hobby, era un complemento, era unha cousa que está moi guai, pero ti ponte a estudiar, tío. Daquela, no momento no que eu empezo a suspender asignaturas no bachillerato, o conservatorio en Carballo, acabas. Daquela, eso queda aí un pouco no limbo. Eu acabo o bachillerato, fago a carreira e tal, e durante todo ese tempo eu non sigo unha formación reglada. Empezo a entrar en contacto ca música tradicional. Cando veño pa Coruña, entro en Xacarandaina, deixo un pouco do piano, dedícome máis ao acordeón. En Xacarandaina, como que isto da pandeireta colle outro peso importante. E sí que parece que eu asumo ese rollo de a música é un hobby, e eu fixen a carreira de magisterio. E mentre fixen eso, eu toquei co grupo, pa diante, sin máis historia, e tireime aí 6-7 anos sin estudiar en serio. Cando acabei a carreira, sáleme como dúas vías. Por un lado, empezaseme a abrir a vía de dar clases de música tradicional, algo que tampouco busquei, pero que se me oferta, oye, ti podes vir a dar estas clases e tal, vale, bon, uns primeiros ingresos, un pouco de autonomía económica que está guai, e estuve aí tamén tirando con eso 3-4 anos, que realmente non son dunha formación académica, pero que sí que me serviron á hora de formarme en música tradicional moitísimo. Claro. Vi moitísimas recollidas, fixen algo de traballo de campo, familiarizaste co repertorio, bueno, móveste neste mundo. E depois chegou un momento no que Fran sentía que tiña como unha cuenta pendiente co do piano, e había que volver a retomar eso e a ver que pasaba. Daquela, matriculeime en Escola Estudio en Santiago de Compostela, que é unha escola de música moderna, e ali empecé a estudiar un pouco de armonía moderna, un pouco de piano jazz, tal.
Isto durou hasta que chegou a pandemia. Chegou a pandemia polo aire, todo parado, clases paradas, sabes? E marchei para Camariñas, e en Camariñas como que empeza a abrirse a posibilidade na nosa cabeza de prepararnos as provas de acceso ao superior de jazz. Que isto é unha cousa un pouco loca, porque sinceramente eu non teño ningún elemental, ningún profesional, eu non teño nada. O sea, eu a efectos prácticos non sabía ler e estábame planteando entrar a facer dereito romano e estudiar latín, inglés de Dios. E así fui, presenteime, entrei, non debía haber moita xente ese ano, entrei e hasta E hoxe. aquí estás. Sí, porque a verdad, cando entrei ao superior non estaba nada capacitado para entrar aí, sabes, foi unha salvajada porque de repente, sabes, metémonos aí un tute de o que a xente fai en 14 anos, ti valo facer en 4. As cuentas non dan, sabes, daquela levo 6, están como chegando os últimos cursos, bueno, pouco a pouco, compaginando co traballo e tal, daquela, eso, a miña formación un pouco caótica, por aquí, por alá. Pero bueno, que está claro que tens máis que de sobra de formación musical. O sea, toda a túa vida estuvistes na música, se pode decir, máis ou menos. Sí, eso sí que é verdad, que eu nunca deixei de estar na música, sabes? Fora dunha maneira, fora da outra, hubo épocas de máis estudio, hubo épocas de menos estudio. Eu, por pensalo de alguma maneira, eu creo que ahora están como na miña segunda época fuerte de estudio. E non descarto que sea a última, sabes? Quero dizer, ahora mismo estás chegando a un momento no que, bueno, estes 6 anos levan un desgaste considerable, grande, ¿no? Sí. sí. Ahora están xa máis pensando en tomarme un respiro con isto, pero non vai ser a última, xa o sei, sabes? O gusanillo aí vai volver, non? Acabarás volvendo a estudiar porque eres un tipo curioso e este é un mundo que che chama atención, que che interesa, e canto máis estudias, máis lógica teñen as cousas e máis conta te das de cantísimas desconoces daquela, bueno, un camiño que nos acaba. No, pero está moi ben porque aí podemos facer o paralelismo, non? Co estudio normal, obligatorio que temos, claro que... e co estudio da música. Está claro que a ti estudiar música justache porque volves a eso, volves a estudiar máis cousas de música. En cambio, no sistema de educación obligatorio, pois como que non funcionan as cousas tan ben, parece ser. Hai un punto co estudio da música que a música é moi honesta e tamén é moi cruel, que ti no momento no que paras de darlle, quítache, sabes? Daquela, sí que é verdad que ti de repente ves, hostia, eu con 16 anos eu tocaba estes estudios de estes vals de Chopin. E a día de hoxe eu non podo tocar eso. Xa. E eso a ti, por un lado, tocache o orgullo e tocache un pouco o ego e ao mesmo tempo dache pena porque dices, joder, eu isto gustábame tocalo e era bonito. Tamén é verdade que chega un punto que non a vida non dá para todo, sabes? Claro. Ti non podes ser concertista de Chopin e ao mesmo tempo saber tocar a pandeireta e ao mesmo tempo improvisar jazz. Claro, claro. E menos si non eres un superdotado destos, sabes? Non é... Si hai alguén que pode facer, non son eu. O caso meu é que para facer unha cousa teño que quitarlle outra. Daquela é ese punto. Moitas veces eu supoño que o sistema educativo reglado das nosas profesións, por dicirlo de alguma maneira, teñen unha finalidade cando ti accedes ao mercado laboral. E despois, unha vez que estás aí, ti parece que xa cumplistes. Ahora a traballar, cobrar ao final do mes e tal. Sí, hai xente como que na súa profesión demanda estar como nunha formación máis constante, outros non. Outros, aínda que demanden eso, os individuos concretos pasan, e iso tamén se nota, non? Sí, sí. Daquela, claro, a música ten esa cousa que é, como ti pases da música, a música vai pasar de ti. Se ti non lle metes, os dedos non van ao sitio, sabes? E iso tamén genera unha relación un pouco de dependencia, sabes? Porque un pouco amor-odio, non? Sí, claro, ti imagínate. Ti non estudiastes X horas ao día durante X tempo e ti cando te sentas ao piano, o piano dixe, tío, aquí hai horas a deber, sabes? Non. Sí, os dedos non queren ir ao sitio. Non van ao sitio, efectivamente. Daquela, eso genera che ti un punto de cando son as vacacións da música. Non hai vacacións na música, sabes? É como... Bueno, hai vacacións, pero teñen precio, sabes? Ti deixas de estudiar, ti deixas de tocar como estabas tocando. Canto necesitas parar de estudiar? Moito, bueno, pois... Vas a ter que despois darlle... Claro. Que moitas veces eso tamén dá para o siguiente debate, que é ti ves a formarte como para medallista olímpico, sabes? Cando a túa realidade vai ser que ti vas correr o circuito de correndo pola Costa da Morte, sabes? Sí, sí, sí. Bueno, eso igual pasa un pouco en casi todos os traballos, ¿no? A veces... Claro, porque che teñen que preparar para absolutamente todo. Para todo, sí. Sí, aquí o rollo que eu vexo, por exemplo, pues, te imaginas, ahora nunha dinámica de estudio normal, eu, Fran Barcia, necesita estudiar igual ao día 6 horas de piano, ponte. 6 horas de piano podes estudiar un sábado, podes estudiar un domingo, pero se o lunes vas a dar clase, non tes 6 horas. Ou tes 6 horas
levantándote ás 7 da mañá, deitándote ás 3 da mañá, sabes? E iso é unha Claro. cousa que non podes manter no tempo. Un llados aí. Si, é unha cousa de locos, tío, prometo. Sí. Durante, cando entramos no superior, tío, que ainda andábamos medio co rollo da pandemia e tal, o superior abría as 8 da mañá e pechaba as 11 da noite. E eu teño, acórdame de días, das 8 da mañá estar esperando na porta que abrir para entrar a estudiar como un yonki, tío. E salir de dar clase, por exemplo, en Carballo ás 9 da noite e dicir, boa, si apuro un pouco pola autopista ainda chego para estudiar unha hora antes de que peche o conservatorio. Pero é como ansiedade Sí. por estudiar sí ou sí, Sí, e generas un rollo de, oxe, non estudiei, non me sinto demasiado ben. Isto que hai xente que fala de que empezan a correr e se non van correr sintense mal, a mí nunca me pasou, pero si me ten pasado Ca de música. hoxe non estudei o suficiente, tío, joder, mañan teño que meter yo doble e tal. E sí que generas aí unha serie de relacións que son un pouco tóxicas. Eso de tamén verdad. igual ten relación con que nos poñamos X objetivos na nosa cabeza, non? De dicir, si non fajo isto é que non estou dando a talla, sabes? Sí. Un pouco E pode ser... tamén que a sociedade a veces faiche ver que tes que ser o número 1 en absolutamente todo, e non é posible. Este de tema todo. xa surgiu máis dunha vez Sí, no podcast. Bueno, eu aí dixos unha cousa, que é, ti tens que chegar como a un nivel X, non? Que é pues, o nivel dunha persona que ten pues, un superior de piano que é mínimamente solvente co instrumento que se ten que defender en moitas circunstancias. Tendo en conta que nos vamos tarde, que non fixamos un profesional, que non fixamos un elemental, ti sabes que vas a deber daquela... Ti na túa cabeza ou na miña, que tampouco dixo que sea a maneira máis sana ni máis correcta, pero sempre vai haber un punto de que por mí non sei, sabes? Xa. Que igual non sea polas horas que ti lle poñes. Que está na miña man facer, estudiar X horas, pues X, bueno, pues, facer. eu vou facer eso. Ahora, que las ideas sean máis originales, que isto sea máis creativo, máis fresco, menos fresco, eso igual non está tanto na túa man, que despois está na túa man, porque moitas veces estudias mecánicamente 8 horas como un salvaje Sí. e valía a pena estudiar 5 ou 4 dunha forma un pouco máis ordenada, consciente, sabes? Sí. Porque ao final estamos con este rollo aí un pouco judeocristiano del sufrimiento, estudia con Sí. la letra con sangre entra, mételle horas, si non che chegan as horas, mételle máis horas. La cultura del esfuerzo, Claro, ¿no? este rollo, ti ves as películas todas de música e a xente como simboliza o esforzo, cando a xente está tocando hasta que sangran as mans, que dixo, tío, Whiplash, que é... Sí, por exemplo, este rollo de Whiplash que é como, tío, baixa unha. claro. Sabes? Non necesitas sangrar para tocar mellor, necesitas igual facer un esforzo mental de como coordino eu as miñas 4 extremidades para poder tocar e tal. Que pasa? Eso a un tío nunha película pues non é visual de ver, sabes? Pero sí que é verdade eso. Sí que é verdade. Aí tamén está, bueno, que eu de música non teño puta idea, vale, pero desde a distancia tamén non só sería parar para que se te ocurrieran novas cousas ou coordinarte, sino para que ti psicológicamente, mentalmente estés fuerte tamén, ¿no? Porque eso é importante para a música, para todo. Porque igual cando estás máis pleno ou máis sereno salenche mellor as cousas que cando te poñes aí ese nivel de exigencia. Sí, supoño que sí. Non teño unha idea formada sobre isto. Posiblemente sí, quero creer eso. Ahora, non teño un recordo de, eu que sei, nos últimos 6 anos vivir ese momento e ver como eso frutíferou de outra maneira, sabes? É como hai un plazo que cumplir, tens que chegar a isto, ben sea un examen, ben sexa un concerto, ben sexa tal, intenta chegar da maneira máis preparada que podas para tocar o mellor que podas e transmitir o máis que podas. E xa está. Si antes, non sei, tería que experimentalo para dicircho. Igual ahora, antes do próximo concerto, vou a pasar 3 días de relax e sin volverme loco a tocalo as máximas veces que poda e contareicho, non sei. Pues, sabes? Gustaríame creer que é así. A min o que me dá a sensación é que despois de escuitarche hai un pouco como a formación académica e a non académica, sabes? Porque dixestes ti que tuvestes aí un momento no que te involucrastes un pouquiño na música tradicional e aprendestes tamén moitas cousas, tal. E non sei, como que a académica é moi estructurada, sabes? Entón, pois non che deixa salirte dos marcos, pero como que a outra sí, e eso permite fluir un pouco máis, e ser máis creativo, digamos, máis libre, non? Que é o que diste co teu irmán, que non che marquen as pautas, pois facilítache ese traballo, e ao final é deixarte un pouquiño fluir, que ao mellor tamén ten que ver que nunha foliada se fallas, pois dá un pouco igual. Sí. E nun conservatorio, pois non. E tamén igual, bueno, desde a distancia,
eso que ti buscastes na música tradicional, que fuían por ti, non por conservatorio, tamén che levou a sitios donde o conservatorio non, sabes? Sin duda. O mundo da música tradicional abre unha cousa que na formación académica non tes. Quero dicir, ti vas a unha foliada, o que dis ti, e por norma xeral nadie che está xusgando se tocas ben, se tocas mal. Estás participando dun contexto. Si que hai veces que, vamos a ver, como a calquera xuntanza de humanos, ti daste conta que si eses están tocando a Dios, ti aí non te metas porque si non tes ese rollo, non? Ou pasa que tamén co baile, sabes? Se ti sabes 3 puntos e de repente están aí bailando, Sí. sabes? A Biblia en verso, non te metas porque eso non nos siges. Estorbas a esa xente e ti pides papas. Pero sí que é un contexto moito máis lúdico, sabes? Donde, primeiro, vas ti porque queres, sabes? Mañán hai tal en tal sitio, vamos. Mañán hai o fin de semana hai tal en, vamos. O outro día unha clase que tes marcada cada X tempo, cada semana, bum bum, ti tes que chegar, cumplir, demostrar que todo eso que se che explicou o tes asimilado, que o tes asentado. No outro, pois, se o tes telo e se non o tes, non pasa nada, sabes? Claro. Además, aquela é moito máis aberto. Claro, esa laxitud tamén permite, sabes, que no error moitas veces aparece a originalidade, sabes? Fallein, pero de repente, pois non está tan mal este sonido, acolles e investigas por aí, además tamén que sería interesante tamén é pois o contexto, sabes? Que hai outra xente que ao mellor pois podes falar dunha maneira menos técnica, menos, digamos que nas clases ti non queres poñer a soca porque che van a juzgar, van a decir este tío é tonto. E despois ali na foliada, pois dis unha tontería e dixe cala a boca, que non sabes o que dis, e xa está, e sigues pa diante e nadie lle importa, sabes? Sí. É como que non tes que manter tantas apariencias. Bueno, eu aí tamén vos direi unha cousa que é afortunadamente hai como foliadas e foliadas e hai contextos para música tradicional moi diversos. E hai algúns que son máis abertos, pero tamén, e isto vão tirar unha pedra en contra do meu tellado, hai outros nos que non o son. Quero dicir, E xente imbécil dis. Sí. A ver, Como a todos lados. E en según que sitio, en plan, o repertorio como que se fixou dunha maneira que igual non ten moito que ver ca realidade. Quero dicir, hai X persona que foi a gravar a X señora tal día, sabes? E de repente esa peza é así. Pero se ti vas a gravar esa señora 3 días, ao segundo día fixo diferente, ao terceiro volviu como primeiro, ao cuarto como segundo, e daquela esa realidade está un pouco distorsionada, sabes? É como este repertorio de onde nos ven a nos. Se ti o escuitastes e o aprendestes de, pois imagínate, os grupos folclóricos. Un grupo folclórico colle, monta un repertorio, esta peza así, ensayan 3 veces por semana durante un ano, para que despois chegando a esas actuacións sala sempre ben, increíble, tanto no baile como no toque como tal. Se ti aprendes aí o rollo, eso xa ten unha verdade. Se ti non a tocas aí ou non fala o toque nese sitio ou non fala a copla segunda que iba despois da primeira, ti xo estás facendo mal, non? E iso nas aldeas e nas señores maiores eso non pasa. Claro. Daquela depende de onde veñas e con quen estes ou con quen comparte o espacio de foliado ou esa xente de onde veña, hai como cousas que son máis claras ou menos claras. Estes puntos son de tal sitio, que son as pezas que están tocando as pandereteiras ou os pandereteiros neste momento. E vai, primeiro este, despois este, despois este. Dixo, no, eso é unha coreografía, sabes? Eso non é un ambiente de real de foliada. Claro. Daquela, sí, moitas veces é máis aberto e eu agradezo que sea aberto, pero tamén cuidado con isto porque moitas veces somos nós un pouco talibáns de isto é así. E dixo, bueno, a ver, é así, hai que verlo, sabes? Eso recórdame, facemos aquí sempre, isto é circular, como el tiempo. A ver. Recórdame cando falamos con Icía, non? O tema de do tradi cando é un escaparate, ou cando tocas porque che sale para pasalo ben, lúdico, non? Eso é o que te iba a preguntar, que de algún modo non rompes un pouquiño a magia cando ten que ser tan cuadrado? Mira, é que aí xúntanse 30 cousas. É moi difícil que ti, ahora por exemplo falando no contexto dun grupo folclórico, no? Que son, pois eu que sei, 14 bailadores e bailadoras mezclados ou non, ou do mesmo xénero tamén iguales e ao mesmo tempo 7 pandereteiras. Ao final tes 25 personas en escena traballando ao mesmo tempo. Sí, ten que ser coordinado. É moi difícil que deixes algo de improvisación e que se ejecute con nivel de exigencia que quere un palco, por exemplo, non? Ti vas ali arriba e ves eso e Dios la Virgen, ves 7 filas de brazos para atrás todos clavados e dis, wow, eso é increíble. É casi unha disciplina de ballet ruso, non? E dis, isto chama atención visualmente.
é moi difícil que eso sale espontáneamente desa maneira. Poden pasar outras cousas Sí, que sí. sean máxicas. Sí. No, é que acabas de dicir eso das coordenadas de levantar hai pouco vin un concerto no Coliseo da Coruña e vías os violinistas, tío, que facían, sabes, todos ao mesmo tempo, daba Claro. como hasta daba como mal rollo, sabes? Porque ti Parecía son hasta robótico aí. militar, non? Militar, é que é moitas veces militar. Claro. Ben deso. Ben de que pa nós o que é ben é o que está correcto é cando ves desfilar a los de la Legión a un brazo por delante del Coordinación outro e a- todos pisando a cada dereita máximo. máis fuerte que a esquerda e dis ti, bueno, sí, quero dicir, velo e dis ti, a ver, esta xente obviamente está o tope. Entrenada aí. Ahora, que eso sea máis bonito ou menos bonito ou máis auténtico ou menos auténtico, é outro debate. Pois, xa para a parte final do programa, Sí, agora temos que empezar xa ca parte final. unha cousiña. Estuve falando un pouco da formación de Fran e todo eso, pero ahora démolo por feito, pero a ver que falar un pouco que fai Fran ahora. Claro, Como come día a día, e si come gracias a música. explícanos aí, podes vender tamén, se queres, podes dicir, bueno, podes vir a beber paja de X ou Y. Mirad, afortunadamente En B. eu afortunadamente a día de hoxe eu podo dicir que sí, que vivo da música, pero tamén hai que dicir en alto que vivir da música é moitas cousas e ten moitas caras. Eu vivo principalmente da docencia da música e da docencia da música tradicional, concretamente. Eu dou clases de música tradicional en Camelle, en Camariñas, en Lestedo, na Pontraja, en Marrozos, en Verdillo e este mes de xaneiro facendo unha sustitución en Baio. Quere dicirse con isto que podes facelo, ahora hai que meterlle un lote de horas, hai que facer un lote de kilómetros e hai que encontrar os contextos nos que ti podes exercer eso. Quero dicir, eu teño a suerte de que, pa miña fortuna, hai moitas asociacións e moitos sitios que confían no meu traballo como profe para levar os seus grupos adiante. Ti podes ter toda a boa voluntad do mundo, que se de repente ti tes unha clase que ten 3 personas, non podes vivir deso. Claro. Ao mesmo tempo, eu iso compagino con outra actividade máis artística que é a de intérprete, que é a de tocar en directo, facer concertos, facer outras cousas que non me daría para vivir, por exemplo, solamente deso, vale? Eu estou tocando formo parte da banda de Budiño, eu toco cos do Fondo da Barra, eu toco con Cantometrix, eu fago concertos con Pés de Lán, que é un proxecto de baile para rapaces, que cando o acordeonista titular non está, bon eu este ano anterior toquei nun proxecto que chama 586 cantos, fixemos do Bertao, no que tamén tens que ser compositor, arranxista, intérprete, tamén traballo facendo transcripcións de partituras para músicas que igual ou músicos que non teñen a capacidade de escribilo e necesitan de la música escrita, daquela é un pluriempleo e é un pluriempleo a tempo completo, as cousas como son, porque por exemplo, da música, a docencia da música tradicional é unha cousa que sigue sendo tremendamente precaria e que iban romper unha lanza a favor do sector. Os músicos e as músicas e os profes cada vez están máis formados, pero o criterio, o entorno no que se desenvolve non deixan de ser asociacións culturais de veciños, que dependes de ter nenos, non ter nenos, de ter un acordo máis ou menos claro con unha directiva concreta, non hai, salvando excepcións contadas, non hai la extra de Navidad, non hai os meses de vacacións, ti paras de dar clase, paras de cobrar. Nos chegamos a junio ou a maio, dependendo do sitio onde acaba o curso, e aí tens que compensar cos concertos, coas actuacións en directo, tal. Haberá nos que sean máis frutíferos, outros que menos. Daquela, a día de hoxe Fran vive da música, sí, únicamente de tocar, non. Afortunadamente ten un lote de clases que o sustentan e que lle permiten facer outras cousas nas que incluso moitas veces perdes cartos. Se de repente tes aí como un proxecto que a ti che parece que é increíble e pasas un lote de traballo e tocas unha vez, perdestes cartos e tempo. Como nós. Métache no peito, ten o que facer e daslle pa diante e está guai, pero non é rentable económicamente moitas veces. Daquela, entre todas esas cousas, sí, pagamos os autónomos, pagamos os kilómetros do coche e saímos a flote. O peor que realmente estás como a 10 cousas a vez, non? Das un pouco unhas clases, tocas pa uns, tocas pa outros. Realmente hai meses nos que eu me planteo e dixo, tío, este ano, por exemplo, pasado, que foi o ano das letras gallegas, tuvemos moitísimo traballo, afortunadamente, e hubo moitos meses que eu podría vivir solo de tocar.
outros meses que dis, este mes podría vivir solo das clases, solo de tocar, ao mesmo tempo faz a carreira dun estudiante que ao mesmo tempo como se fora un traballo, porque o conservatorio sigue exigindo esas horas e tal. Ao mesmo tempo tens que intentar manter unha mínima vida social e relacionarte co teu entorno, facer a compra, intentar axudar. Para non volarte a cabeza non tiro. Sí, sí, isto digo volo sinceramente que se eu, por exemplo, non tuvera o apoio da miña parexa, por exemplo, chegar a casa, que é quen se está encargando de todas as labores da casa, bueno, pues eu viviría pues, como estes das películas, sabes? A monte e na nevera non habría nada e hoxe unha sopa e mañá un vaso de ajo. Nun estercolero, gracias. Sabes? Porque, quero dizer, non é factible marchar a estudiar para o conservatorio ás 8 da mañán, comer rápido, ir dar clase hasta as 11 da noite, coller un coche, facer unha hora de desplazamiento hasta a tua casa, chegar ás 12 e ao día seguinte pretender estar ás 8, ducharte, dormir e cenar e que dé pa todo. Non dá. Daquela... Bueno, facemos o que podemos, non? Sí, facemos cos bimbios que hai, facémoslos isto. No, pero está ben, porque moitas veces a imagen que temos do músico, claro, é ese músico internacional ou sí. Aitana aquí ahora cobrando que ten 3 ou 4 bolos e xa lle dá pa todo. Exacto. Non é o caso meu. Eu realmente aí hai un término que me gusta moito que é como do proletario da corchea ou o obrero da corchea. Que poético, non? É ese punto, non? De dicir, con isto ti podes te ganar a vida como se falamos, por exemplo, dos músicos que tocan nas orquestas. Quero dicir, son uns currelas de 3 al cuarto, tío. Non é Lenny Kravitz, que hace 5 bolos al año e le dá para comprarse unha mansión en París. Exacto. Non falamos deso. E moitas veces tamén vos digo, ese estereotipo de Lenny Kravitz, ou, bueno, saliu Lenny, como pode salir outros, non? Sí. Tamén é unha cousa que condiciona moito a profesión. Ti, por exemplo, cando ti falas na casa que ti te queres dedicar abertamente á música, a xente dixe que é dificilísimo, non? É realmente difícil se ti o que pretendes ser Aitana ou pretendes ser Pablo Alborán. Quero dicir, Pablo Alboráns, pois pode haber tantos como, eu que sei, futbolistas que xogen menos que futbolistas que xogan a Champions. Sí. Realmente ser futbolista e vivir de ser futbolista é unha cousa difícil, pero cada equipo ten unha plantilla de 20 e pico xogadores, pode xogar en primeira, pode xogar en segunda, pode xogar en primeira ref, bueno, que sei. Depende de que maneira queres ser. Ser Mbappé vai ser difícil. Sí. Ser Mbappé vai ser difícil. Ora, que ti durante 10 anos da tua vida podes vivir do fútbol xogando no... Pois eu que sei. Pois xogando no Vilalbés. Pois igual non é descabellado. Que para xogar no Vilalbés tiñas que compaginar e ao mesmo tempo, pois eu que sei, traballar nun gimnasio polas mañáns, ir a entrenar polas tardes para que quede tempo libre para o sábado ou o domingo ir a xogar. Sí. Bueno, vaiche... É un pouco a balanza e o precio que tens que pagar, sabes? Claro. Si te queres dedicar a eso, quero dizer, igual se ti sacas unha oposición e te dedicas ao magisterio, vives máis tranquilo, te las tardes libres, o fin de semana non curras, bueno, se che compensa. Pero o mensaje aí está en tamén en que se pode vivir da música se ti queres. Non é solo... Claro, isto tamén igual xa ten relación co que falamos sempre de biólogo non hai traballo, non? Hai moito traballo. Depende do que queres facer. Claro, o rollo é o traballo ideal de ir séntome nun laboratorio e estou nunha pipeta. Claro. Con unha pipeta, con unha probeta. Sí. Xa, igual non o tes, pero traballo hai. Sí, entendo eso. Sabes? Sí, neste caso pasa un pouco eso. Eu agora, por exemplo, o que resaltaría desto é hai traballo como da música, sí. Hai un solo perfil de traballo na música? Non, hai moitísimos. Quero dicir, ti podes pasar desde a docencia hasta traballar afinando guitarras pa unha gira potente, sabes? E ti vives da música. Ahora, tens que asumir cal é o teu sitio neso e están todos perfectos, son todos ultra dignos e son todos super válidos e son todos moi necesarios. Sobre todo, por exemplo, ahora este que falamos de afinar guitarras nunha gira. Hostia, tío, aí atrás vi un documental de Fito en gira e hai un tío que se dedica só a afinar guitarras e tenlles a punto. Porque o show de Fito non pode parar. O tipo arranca, pum, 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 e a cada 3 temas hai unha guitarra. Non pode estar Fito afinando a guitarra. Claro. E non é espera de colisión da Coruña de 5.000 personas que están afinando unha guitarra. Sí. No, daquela todo hiper necesario e moitos perfiles diferentes. Moitos perfiles. Claro. É moi lícito, vamos. Total. É que eso que trouxestes, a verdad que ainda falei aí pouco con unha persona de que, jove, parece que todo ten que ser como perfecto, non? Que tens que ser repito, tens que ser o número 1 e ten que ser tal, pero é que, como dixestes ti, hai traballos que son ultra necesarios, que ao mellor non son tan visibles, o mellor non molan tanto, pero é que
si non están aí, É máis que somos Claro. personas polifacéticas, quero dicir, por exemplo, Fran dá clases, igual non é o que máis lle justo do mundo, gustará allí en parte. fixo magisterio, debería gustar. Bueno, No, pero tes días, quero eu dicir, fixen biología e tampouco Xa. a veces quero matar. hai días que ves contentísimo, hai días que dices Cajas de cousas Dios, non salen, hai xente que non estudia e ponche dos nervios. Obviamente. Claro, Sí, pero como a calquer profesión. ti aparte deso tamén tes a parte lúdica da música, que iso é o bonito, o sea, é o teu traballo e a vez sírveche para tamén a veces desconectar, sabes? Non o teño tan claro eso. No? Quero dicir, hai tempo que a música ou en moi poucos contextos ao largo do ano a música se convirte nunha cousa lúdica. Estou pensando ahora en alto, por exemplo, é raro que me sento ao piano se non é para estudiar. Se non é para estudiar a miña carreira, é para estudiar un repertorio concreto que teño que ir a tocar ou é porque teño que ir facer unha cousa. A música é lúdica, por exemplo, cando vou cos meus colegas a un festival. Claro. Aí sí, é lúdica. E aínda sendo lúdica, estás pensando cal é a empresa que está montando estes escenarios, quen está na mesa de sonido, quen está facendo isto. Hostia, mira, fulanito de luces ahora ven con este, vale, guai, non sei que. Estás un pouco na vorágine esa seguida. Eu intentei, por un lado, non romantizar a profesión no sentido de é moi fácil que te acabes convertindo nun subnormal absoluto, sabes? De yo soy un artista, ti non és nada, ti o que és un imbécil. No 90% dos casos, Claro. sabes? Fai a profesión o mellor que podes, non lle estorbes a xente que curra para ti ou, sabes, intenta agradarlle a todo mundo que está currando para ti. Esa é un pouco a parte que ten bohemia, non, dos artistas, claro, eu soy artista, non sei Sí, como tú. eu intenteime despejar bastante deso no sentido de que eu son un currante da música, sabes? Eu non necesito, sabes, mirar un atardecer para alimentar mi alma, eu necesito dar clases para pagar o cuota autónomos, sabes? E poder sacar as cousas adiante. Co cal, E seguramente sería máis real eso que o das de ser. o outro tamén vos dixo, sabes? Eu a X días ao ano pois necesito ir a Camella, sentarme ali frente ao alemán e ter as miñas movidas, sabes? Sí. Pero eso Pero non a é veces non ten que ver con ser músico. non ten que ver con ser músico, efectivamente. Eso por un lado. E despois este punto lúdico, sí que é verdad que ti é inseparable. Ti subes a tocar, estás realizando unha labor profesional, estás facendo o teu traballo e obviamente pásalo teta, sabes? Quero dizer, ti vas a tocar e se ti estás amargado tocando, eso nótase e báixate de aí, sabes? Porque eso faiche mal, sabes? Claro. Ora, hai días que de repente estás ali arriba e miras para o do lado e o do lado mete calquer rollo e dis ti, vaya puto crack este do lado. E ti notalo e sonríes ti, non sei que, e dis, aí estás como flotando e aí bolas e eso, máis que ser lúdico, eso é un regalo e é unha suerte, sabes? É unha lotería. Que conectas moito a parte emocional, non, tamén, das personas aí. Sí, claro, ti eso, pois mira, con Buddy, por exemplo, facémolo sempre antes de subir a tocar. Dámonos un abrazo toda a banda e é como hostia, tío, a partir de ahora a volar, sabes? Sí. Si xa pasaste la prueba de son, pasaste los kilómetros, pasaste tal, bien, quedan 30 segundos. Sí. Dalle, Sí. sabes? E aí como que sales como un león que está un pouco enxaulado, ti dis, me cago en tal. Claro, a parte A romper técnica con e todo. o establecido xa acabou, Claro, agora ven o vai disfrute. Si ti arriba o és capaz de vivir como un disfrute e tal, eso a xente chega, sabes? É como, oxe, tío, menuda energía había. Claro, é que é eso. De repente estás como metido nunha movida que che leva. E claro, para eso para que levas ti traballando todo o tempo, para non estar pensando que acorde ben agora, que nota era, pum, pum, pum. Ti eso non o podes estar pensando. Ti é un traballo que xa tes feito de antes e eso sí que é realmente... Sí, eso podría ser lúdico. Son as dúas cousas. É lúdico, tens que ser como profesional para eso, pero ese sentido de van a tocar por justo ao largo do ano, hai tantas cousas que facer, ou eu teño tantas cousas nas que facer, que hai poucos momentos que te sentes eso. Eu, por exemplo, ahora, o fin de semana non vou unha foliada a pasalo o sábado, sabes? Claro, que é desconectar deso. Digo, outro día máis de pandereta? Non. No. Gracias. Hai unha ou dúas ao ano as que che cunde ir, ou que vas con algún grupo de alumnos ou de alumnas e tal, e mola porque os ves, sabes? Disfrútalo desde outro sitio. Non é eso que queda hasta 6 da mañá, sabes, o último tocando ali, xa non é eso. Pero bueno, entendo que tamén vai no oficio, sabes? Claro. É un pouco, pues, como no meu caso ou no noso caso, a parte do traballo que teñas de la puta mierda del día, pues para contar facemos un podcast. Claro. Non me poño outra vez con cosas de biólogos. Acórdame sempre, por exemplo, de Mascherano. Que Mascherano dixía que non lle molaba o fútbol. É unha cousa que podía facer ben, pero que na súa pachanga el non vía un partido de fútbol nin de locos. Claro. Isto é o meu traballo, sei non facer, podo facelo, está guai. Vivo desto e punto. E supoño que certa satisfacción lle daría, sabes? Ganar un Sí. lote de Champions, ganar todo o que ganou.
pero como que distinguía eso, chamoume a atención, sabes? Que é como... Sí, ahora está Jokic, o de baloncesto, que o que lle gustan son os cabalos. Claro. E tan pronto pode marcha pa... Ou Bale co golf, non? Era Sí, o Bale co golf, bueno, todos esta teñen. xente... Sí, hai que saber separalo e salvando moitísimas distancias que nós non temos o nivel de exposición que ten esta xente, sabes? Sí, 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 é diferente. Claro. No, Eso, pero cuidado. por como falas, sigue existindo, digamos, un pouquiño de hobby dentro de que é un traballo, sigue tendo esa parte... É que, claro, tamén hai que entender que nós non vivimos isto, porque o noso traballo non é o hobby de nadie, nin é unha parte lúdica para nadie, Xa. ou moi pouco, vamos. Pero o de Fran, a música, te colles o coche e estás escuitando música, para pasar ben vas a un festival dos teus amigos con música, entonces si vai ir cos seus amigos, seguramente vai a un festival en que Sí, estes cojones, dos festivales da música, quizás. Sí, de feito, hai unha cousa que vas a un festival e vas cos colegas e dis non están atendendo os concertos. Claro. Se sínteste mal, dis. Claro. Hai xente currando, dando todo, tío, e ti nin puto caso. Ti berrándolle na orella do lado. E dis, que pasa con isto, tío? Non... Xa, Bueno, son eses días que te permites un pouco O alcohol soltar tamén lastre axuda. e tal. Que a ver, o golpe... Hasta tampouco che diría. O que pasa que hai tanto ves tanta xente que tardas tempo en ver e tal que dis, bueno, que sei, tío, estes están tocando moi ben, tío, pero este é o meu colega de sempre e vexo Sí. 5 días ao ano, tío. Tampouco me importan tanto estes que están tocando, sabes? É que, claro, a ti a música é algo social, porque eu penso, estabas falando, dixen, a mí tamén me pasa, cando estou lendo un libro, estou mirando porque puxo o punto aquí, porque tal, pero eso é algo que fago eu solo. Claro. Pero ti é a nivel social, entonces tamén é un pouco máis complicado, máis jodón, digamos. Acabache fastidiando máis. Sí, hai un punto con eso que é ti vas ver concertos e ti é difícil que te poñas solo como un público que disfruta, sabes? Ti estás dicindo, hostia, ese grave está un pouco pasado de rosca ou este rollo non sei que tal. Sempre estás aí como co run de la ejecución, de que están tocando, daquela... Sí, é difícil separarlos, ao final é complicado. Bueno, quedanos 5 minutiños máis ou menos. Recordarvos a todos os que nos estedes escuitando que somos Estrelados na Estratosfera, que estamos na 103.4 de Quack FM e que despois deste directo podedes encontrarnos en Radioco de Quack FM e en YouTube, e Spotify e iVoox por lo Que o momento. bon vai llegar. E tamén podes visitarnos nas redes sociales ou falarnos por Instagram e TikTok. Estamos aquí con Fran Barcia, mestre e músico, e estamos falando da reflexión final con el. Quedan dúas preguntas. Dúas preguntiñas importantes, sobre todo. Falle ti a penúltima e eu fago a última. Dade, veña. Eu a penúltima que teño, que sempre nos preguntar é, a veces estes momentos de autosabotaje na que dijas isto valió a pena de verdad, ¿no? Este camiño. Moitísimos. Von ir vivir ao monte. Moitísimos. E que lle den a todos. Comprar unha lancha para ir ao Camarón. Se ti para ir ao Camarón, prometo volo... Sabes? Sí, sí, sí. O que pasa é que despois no Camarón serás un inútil Claro. profundo, sabes? E dis que fajo nese mundo, pero No, é cando che este chovendo por riba no medio olas dirás que son un normal. son normal perdido e sí, pero moitísimas veces eres como menudo profesor, vaya por Dios, la Virgen bendita, vas a tocar e de repente, claro, agora pasa isto, sales de tocar e de repente no teu móvil hai 7 stories que che acaban de dicir que tamén o que tan mal o fixeste, sabes? Claro. E a xente súbichos como para, hola, mira, estuve aquí, estuve che vendo, que guai. E ti, hostia, madre mía, tío, vaya cousa. Sí, eso está aí. Intento que non me afecte moito, sabes? Pero sí que hai veces que baixas e levas un nubarrón en riba que tardas 3 días en quitarte e hai días que non. Ahora, por exemplo, intento, isto dixo Tania e ten razón, cando baixas dun puto bolo non colla o móvil, sabes? Hasta que chegas a casa o día seguinte non mires unha puta story. E ten razón. Sí, porque non vive o momento. Sí, sí, claro. Ti sales con energía que flipas e de repente ves unha story en este rollo desafinaste e dices, me cago en Dios. Xa se che jodiu a móvil. E agora, Fran, como última pregunta cortiña, porque nos queda pouquiño tempo, pero... Tes 3 minutos para responder esta pregunta. Sí, menos de 3 minutos. Vamos. 2 minutos. E que lle dirías a alguén que busca vivir desto da música, non? Do que lle gusta, non? Que lle aconsellarías? Primeiro que estudie e que sepa que é o que ten entre mans, que se forme, que sea o máis capacitado neste ámbito e despois que moito cuidado con idealizar as movidas, sabes? O éxito non é ser Quevedo do día pa mañán, sabes? E que podes ter outras 50.000 satisfaccións polo camiño e que non ser Quevedo non é a morte de nadie, sabes? Quevedo hai un, sonou a flauta, perfecto por él, aplaudimos todos, é genial, pero non é esa a única cousa, sabes? O sea, que por un lado
Si te queres dedicar a algo, estudia, fórmate, maneja o máis que podas. E por outra, cuidado con idealizar, porque se lo puede cargar todo. Pues moi boa reflexión. Con esa reflexión, Víctor, vamos a irnos. Foi un placer compartir contigo outro programa de Estrelados. Foi un placer contar contigo, Fran, e que nos contes a túa experiencia e o teu día a día. E, bueno, para a xente máis e mellor. Algo que decir, Víctor? Sí, que vamos a ir tomar ahora unha cerveza tranquilamente. Bueno, una ou no, algunas. Claro. Eu teño que desayunar aínda, A cebada é cereal. Veña, no! Un abrazo a todos, gracias.